Procédese agora á lectura de anacos das obras premiadas e, en primeiro lugar, pedimoslle a María Goretti Fariña Caamaño que nos lea un anaco dese poema, que son As devocións danadas. Así como a un rezo perdido, importado algún devocionario, descubrimos silencio por contrario e vimos teu reflexo suprimido. Non sei que devoción terá sentido nese silencio teu estacionario, mas esta mágoa troca de calvario para abondar as vaguas que ten tido. Así, neste danar de peito dando a devoción feitura de forzada, baleirei as litúrxias toleando, abacelou dos gumes unha espada, e codane, meu Deus, foise formando esta danada devoción danada. Eu ben podo berrar a túa ausencia desta casa danada e máis deserta, de ti cando o silencio desconcerta, como perturba tanta indiferencia, e asáñome no folda de negrencia, e guíndome no sono que me encierta, a alaxia desta morte turbia e certa, na incerteza miña sen presencia. Quizais me queres menos porque digo que este padecer que te delata, elíptico na terra e no tormento. Quizais só é o que me ten contigo, o recíproco enigma que nos mata e nos une no mesmo momento. Grazas. María Goretti Fariña é afortunadamente unha antiga conocida, a pesar da súa xuventude, unha antiga conocida de varios membros do xurado, porque ten levado premios de poesía e de narrativa en Begonte, en Vilalba, en Paradela, en fin, é unha traballadora da palabra, unha artista da palabra, que ten en Paradela unha nova confirmación do seu traballo.